O xoves de Abadesas en Cabo de Cruz abrirá a programación do Entroido o día 27 de febreiro, trasladándose ás rúas de Boiro Benres, con charanga e animación musical pola Rúa Peonil. O sábado 1 de marzo será a xornada máis completa coa festa da Orella de Porco da Boliña que comezará ás 7 da tarde no campo de Revelar. Vamos a ter para degustar produtos típicos da Entroido que gracias aos veciños e outras persoas e como non a Miguel Mosteiro un ano máis que se ofreceu a facernos orellas, filloas, flores, produtos típicos, non? E a orella de porco, que, bueno, esa facémola nós, non? Temos aí ao noso gran cociñeiro Vicente, que facémolo entre todos, pero ele é o que se encarga máis ben deso. Tras degustar esta ampla e variada oferta de produtos do Entroido, os boirenses teñen outra cita a partir das 11 da noite na Praza do Concello. A Asociación Peñas Boiro volve a organizar esta festa nocturna coa actuación de Euforia Discomóvil. Que este ano, como ven sendo habitual nos últimos 3, vamos a facer na Praza do Concello. Este ano seguimos co mesmo horario de todos os anos, estamos desde as 11 da noite hasta as 3 da madrugada, teremos a macrodiscoteca móvil Euforia Disco Show, cos DJs Marcos Magán, Toni Seijas e DJ Xacobo de Mínimo Eventos. O domingo estará dedicado aos máis cativos co concurso infantil, mentres que o martes de Entroido tocará aos adultos, que poden participar no desfile de disfraces individuais por parellas ou en carroza. O martes de Entroido, o día dos concursos, das carrozas, do desfile, que sabemos perfectamente que é un día importante, que hai unha multitud de xente no noso concello, e ademais que é un día moi animado e festivo para disfrutar desta festa de Entroido, que será, a partir das 5 da tarde, empezaremos a colocar a todas as persoas que se apunten ao concurso, tanto de individuais, parella ou carrozas, e que fan un percorrido pola Rúa Peonil e acaba pola Rúa Principal, chegando á Praza do Concello, onde teremos animación con DJ e un presentador especial que nos acompañará este ano, que está aínda por desvelar e esperemos que disfrutemos moito. O domingo día 9 as celebracións do Entroido chegan á súa fin cunha sucesión de enterros durante toda a xornada. Pola mañá terá lugar o do Farruco en Cabo de Cruz e o da Cunca en Praia Xardín, seguido pola tarde do Oso en Abanqueiro e o Felipiño en Escarabote.